Segundo os datos facilitados pola Consellería de Sanidade, nas últimas dúas semanas rexistráronse 64 novos positivos por COVID, unha cifra que pon o concello nunha situación de especial vixilancia, xa que a incidencia acumulada sitúase por riba dos 250 casos por 100.000 habitantes, un dato que preocupa o goberno municipal, que volve a solicitar a realización dun cribado masivo entre a veciñanza. Xa fai dúas semanas solicitamos aos servicios sanitarios o cribado masivo con PCRs para aislar os asintomáticos e, bueno, hoxe novamente volvemos a facer esa solicitude e, bueno, naturalmente con preocupación polas datas en que estamos. De seguir así, non se descarta que puideran chegar a aplicarse restriccións máis duras, entre elas un peche perimetral. Efectivamente, esa é a nosa preocupación e máximo nas fechas en que nos encontramos. Entonces, o que queremos é tomar medidas para que non cheguemos a esos extremos. Por eso xa vimos anunciando dende fai dúas semanas, porque o noso temor era chegar a este momento. O alcalde tamén mostrou o seu malestar pola falla de información por parte das autoridades sanitarias. Non sabemos os datos exactos, é algo que estamos denunciando os alcaldes, que necesitamos saber datos para saber as medidas que temos que tal, os vamos conseguindo pois daquela maneira. Estamos intentando poñernos en contacto cos servicios sanitarios e levamos toda a mañán esperando unha chamada. Ante esta situación, o Concello está a estudar tamén a implementación de outras medidas máis drásticas, que pasarían de novo polo peche dos parques e a suspensión das actividades deportivas e culturais. Estamos valorando todas as medidas, pero as normales, o cierre de parques infantiles e pistas deportivas, seguramente o cierre, bueno, a paralización de actividades deportivas e culturais e o cierre de instalacións deportivas en sí, o incremento, que xa non podemos máis, incremento de vixilancia da población e seguir como seguimos cos medios que temos de desinfección de rúas, que estamos facendo todos os días. Quer dizer, todo o que estea nas nosas mans, estámolo facendo.